Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de luns 22 do mes de xuño, xa no verán. Onte domingo comenzaba o verán, xa estamos no verán e hoxe luns imos a falarlles, tanto na radio como na televisión de Cerceda, dos talleres de saúde que organiza o Concello, tamén das fogueiras do San Xoán, son mañán, e falaremos de festas que haberá en Xesteda a fin de semana que ven. Tamén de un xantar veciñal que organiza a Comisión de Festas de Encrobas. Falaremos de obras as últimas recepcionadas por parte do Concello e das axudas á escolarización, da recollida de lixo voluminoso, da proba das sereas na presa de San Cosmade, que será tamén esta semana, e tamén estamos nos últimos días para, ata que remate este mes, ata o día 30, para formalizar a matrícula na escola infantil e tamén formalizar as plazas nos cursiños de natación para a próxima temporada. A ITV de Maquinaria Agrícola estará o mes que ven na Silva e sigue aberto o programa de benestar en balnearios e o Inserso, que abría o plazo para anotarse a pasada semana. Este será un informativo nesta xornada de luns. Comezamos a crónica da xornada falándolles dos talleres de saúde, porque o Concello de Cerceda organiza dous talleres de saúde para aprender a cuidarnos mellor. O primeiro taller vai a ter lugar este próximo venres, día 26 de xuño. Nesta sesión se aprenderá a tomar a tensión arterial, a medir os niveis de azúcar e identificar posibles síntomas de enfermedade. A formación continuará o luns 29 de xuño cunha segunda xornada centrada na atención a persoas vulnerables, recoñecemento de sintomatoloxías, prevención de accidentes e cuidados básicos específicos. Ambas xornadas son gratuitas e se celebran a partir das 10 da mañán no Viveiro de Empresas de Cerceda. As persoas interesadas poden inscribirse chamando o teléfono do Viveiro de Empresas, que é o 881 981 553. Lembren a primeira das charlas este venres que ven e a segunda será o luns día 29. E tamén mañán, día 23, é festivo no Concello de Cerceda e pasado mañán 24 é festivo tamén en toda Galicia. Pois ben, o motivo é o San Xoán, as fogueiras do San Xoán que se celebran na noite de mañán para pasado mañán, a noite máxica do San Xoán. Decirlle que ao pasado venres xa remataba o plazo para poder comunicar as cachelas, que son máis de 300 as solicitadas en todo o territorio municipal e que, dende aquí, evidentemente, pois pedimos precaución, que así non lo din dende medio ambiente, evidentemente, cando se fan estas fogueiras, dependendo da magnitude das mismas, hai que ter unha serie de normas e cuidados para previr calquera problema persoal e tamén material ou o medio ambiente. Todo elo para disfrutar, insistimos, dunha tradición que unha vez máis se vai a celebrar na noite. Agora falamosles de máis festas, porque a fin de semana que ven, o sábado que ven, día 27, en Xesteda, a Comisión de Festas preparou as súas festas na honra ao San Pedro. Haberá misa a 1 da tarde, logo actuará o grupo O Son do Fol e na sesión vermú estará a cargo do trío Alborada. Pola noite deste próximo sábado, ás 11, verbena a cargo do trío Alborada e o dúo Deluxe. Todo elo, lembren, o San Pedro en Xesteda este próximo sábado 27 con, e repetimos, misa a 1, a actuación do grupo O Son do Fol, sesión vermú a cargo do trío Alborada e ás 11 da noite verbena a cargo do trío Alborada e o dúo Deluxe. Tamén están a tempo a anotarse a un xantar veciñal que organiza a Comisión de Festas de Encrobas o próximo domingo 5 do vindeiro mes de xullo en Pontoxo, en Encrobas. Todo organizado pola Comisión de Festas de Encrobas, un xantar veciñal o que xa se poden anotar. Haberá pulpo, a fartar, churrasco, postre, café e chupito. O precio é de 39 euros para os adultos, nenos ata 12 anos
18 euros e gratuito ata 6 anos. Hai de plazo para anotarse ata o día 30 de xuño con calquera dos membros da Comisión de Festas. Falámosles agora de obras porque a semana pasada o Concello de Cerceda recepcionou máis obras correspondentes a 2 contratos financiados pola Diputación da Coruña a través do Plan Único Post Plus con unha inversión que supera os 201.000 euros. Son actuacións vinculadas ás melloras viarias e a canalización de redes de pluviais e de abastecemento. O primeiro contrato, de 127.000 euros, incluye a mellora dos accesos de Abelleira e Boedo en Queixas, donde se renovou o firme nun tramo de 865 metros, se canalizou a rede de abastecemento e consolidou a calzada con un muro de pedra de granito. Tamén se actuou en Brazal de Abaixo, en Rodís, coa canalización da rede de pluviais e a construción de aceiras e un muro de formigón armado. O segundo contrato, de 73.000, casi 74.000 euros, suman 4 intervencións. En Sandián se canalizou a rede de pluviais en ambas dúas marxes e se adecuou o firme. En Cova das Andes e Vilarbello, en Rodís se mellorou o firme con aglomerado en quente e se renovou o tramo da Rúa da Gardería. Máis temas, falamos das axudas á escolarización, porque un ano máis o Concello de Cerceda convocou estas axudas para libros de texto, material escolar e vestuario básico para o próximo curso escolar 2026-2027. Foron publicadas xa as bases que poden consultar no rexistro do Concello ou na páxina web municipal. É dicir, que se subvencionan, en este caso, vai dedicada esta subvención para estudiantes que cursen estudios de educación infantil no segundo ciclo, primaria, secundaria, bacharelato, ciclo formativo, grao básico ou grao medio. Se subvencionan gastos derivados da compra de libros de texto, de material escolar ou de, en este caso, pois tamén, se queren, vestuario básico. Se queren ter máis información ou solicitalas, teñen que facelo no rexistro do Concello ou poden chamar, se queren, o Departamento de Servicios Sociais, marcando 981 68 60 68. Decirlle agora, imos a falarlles de que este pasado sábado abriu a piscina municipal da Silva, xa unha semana anterior abriu tamén o parque acuático. A piscina municipal da Silva abre todos os días de 2:30 a 8:30 ata o día 6 de setembro. Decirlle que todas aquelas persoas empadroadas no Concello de Cerceda terán completamente gratuita un ano máis a piscina, o uso da piscina. Deberán, se queren, pasar polo Concello, polo rexistro, para acadar un carné de acceso específico para os empadroados. Todas aquelas persoas que non sexan empadroadas no Concello de Cerceda terán que poñer e pagar unha tasa de 2,5 euros. Falamos agora desa proba que haberán de sereas na presa de San Cosmade. O próximo xoves 25 deste mes de xuño, este próximo xoves, ao longo da tarde, sobre as 5 da tarde, se vai a realizar unha proba nas sereas da presa de San Cosmade, que no caso de producirse un incidente grave actuaría como elemento de aviso á poboación. Esta proba vai a servir para avaliar o seu correcto funcionamento, pero tamén para dar a coñecer o seu son os cidadáns e que o identifiquen. Mais aló desas sinais acústicas, máis aló deste simulacro, a actividade dos veciños non se verá afectada e poden continuar cas súas actividades habituais. Por outra parte, a Escola Infantil Os Pillabáns está agora en prazo de formalizar a matrícula. Ata o próximo día 30 deste mes de xuño, se pode formalizar a matrícula na escola infantil. Todos aqueles os que se lle foi concedida unha plaza deben agora, no rexistro do Concello na planta baixa, formalizar a matrícula. Lembren que teñen ata o día 30 para facelo, se non o fan, perderán a praza. E tamén se está co plazo aberto ata que remate este mes, ata o día 30, para formalizar a plaza nos cursiños de natación de cara á próxima temporada. Todas aquelas persoas que renovan plaza ou que teñen plaza nova para os cursiños de natación teñen ata o 30 de xuño para, no rexistro do Concello pola mañán de xeito presencial, formalizar a praza. Tamén poderán facelo, se queren, a través da sede
electrónica www.cerceda.org. A ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar na Silva a finais do mes que ven. Unha unidade móvil de inspección técnica de maquinaria agrícola vai a estar dende o 27 ao 31 de xullo no campo da Feira das Nenas da Silva. Así que xa saben, e fagan as súas previsións se queren pasar a ITV aquí no noso Concello da Maquinaria Agrícola. A Xunta de Galicia volveu a poñer en marcha este programa de benestar en balnearios, que é unha experiencia de lecer e saúde destinada a maiores de Galicia. Son estadías de 10 días en réximen de pensión completa, é dicir, aloxamento, almorzo, comida e cea, e poden escoller ata 15 balnearios en Galicia, en quendas que irían dende o 15 de xullo ata o 31 de decembro, dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55, poden solicitala ata o 27 deste mes de xuño, teñen de prazo ata que remate esta semana. Se queren ter máis información ou que axuden a tramitala, poden chamar ao 981 68 60 68 a chegarse á terceira planta da Casa do Concello. Tamén o Inserso abriu o programa de turismo para esta próxima temporada. O Inserso abriu o programa para aquelas persoas que se incorporen por primeira vez. O Inserso, todas aquelas persoas que xa solicitaron en anteriores edicións, xa recibirán na casa a documentación, pero todos aqueles que queiran sumarse ao programa do Inserso teñen agora de plazo para poder facelo. En calquera caso, está aberto o plazo e todas aquelas persoas que queiran sumarse aos programas do Inserso poderán facelo. Se queren ter máis información, tamén poden dirixirse aos servicios sociais do Concello de Cerceda. En canto ao tempo, o que nos di Meteo Galicia para a xornada de mañán é de que vamos a continuar con unha situación de entrada de aire moi cálido que traerá tempo anticiclónico. Mañán teremos temperaturas elevadas de novo, como houbo no fin de semana, temperaturas elevadas que incluso tamén pola noite poderán estar por enriba do agardado para esta época do ano. Poderá haber algunha precipitación trebuenta en zonas de montaña e os ventos seguirán soplando frouxos de componente norte-nordés. Pois co tempo rematamos o informativo na xornada de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción a quen lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.